Caldas de Reis reabre o Xardín Botánico e a Carballeira convertidos nun auténtico museo aberto 24/7. É o nome do proxecto que o Concello deu á rehabilitación deste espazo. Hoxe é un día importante para o Concello. Un deses días que quedan na memoria colectiva porque significan algo máis que unha obra rematada. Simbolizan unha maneira de gobernar, unha maneira de entender Caldas e, sobre todo, unha maneira de coidar o que somos. A Carballeira e o Xardín Botánico, que toda a vida para os caldenses foron a feira e o xardín, non son simplemente dous espazos verdes. Son historia, patrimonio, identidade e futuro. Son parte de Caldas. O proxecto está baseado no concepto de museo aberto todo o ano e accesible ás 24 horas do día. Na intervención destacan a rehabilitación integral do parque, a creación dun centro de visitantes, a digitalización da experiencia e un evento nocturno de videomapping no Paseo dos Plátanos. Un centro de vanguarda, un centro tecnolóxico que nos vai a permitir vivir a experiencia do xardín e da Carballeira e completala pois como se estivéramos na mesma Carballeira e que nos permitirá ir descubrindo os espazos do xardín, do botánico, da Carballeira, do Parque dos Choróns, pois dunha forma diferente, dunha forma moito máis inmersiva. O Concello retirou especies invasoras e plantou 74 novos carballos e exemplares que estiveran no Botánico hai anos. Tamén reformou o Parque dos Choróns, renovou o mobiliario urbano como bancos e farolas e ten previsto instalar unha nova estatua dedicada a Francisco Alcarraz, o deseñador do Botánico orixinal en 1884. Ademais, instalouse unha nova iluminación ornamental. Este espazo está completamente renovado, é un espazo vivo, un espazo que ides a ver no que se cambiou absolutamente todo. Nunha primeira fase dos traballos que se retiraron as especies invasoras, as tapizantes, pois agora hai nada máis e nada menos que 74 novos carballos plantados. Temos unha pradeira que vai a ir florecendo co paso do tempo e, por tanto, estamos ante un botánico, ante un xardín que volve a florecer. A intervención contou cun investimento de 1,4 millóns de euros que foron financiados con fondos europeos a través do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno Central. Vincular a defensa do medio ambiente, a protección do medio ambiente, un planeta máis sano para todos e ser capaces de vincular isto co crecemento económico, ca xeración de empleo, de actividade económica e, polo tanto, de condicións laborais, de condicións de vida mellores para todos. Hoxe foi a inauguración institucional, pero o Concello quere levar a festa a toda a veciñanza. Mañá sábado celebrarase un acto festivo e informativo para que a cidadanía poida coñecer as obras que se realizaron nestes últimos meses. Haberá visitas guiadas, charlas informativas, xogos para cativada e un concerto da banda de música de Caldas.